establecer o Tribunal da Inquisición. E expulsaron aos judeus e mouriscos que non se convertense ao cristianismo. Os reis católicos iniciaron as reformas do Estado moderno. Someteron aos nobres. Crearon consellos encargados de asesorarlos. Estableceron un exército permanente. Para ampliar os seus reinos, os reis católicos conquistaron o reino de Granada e Navarra. Ademais, dominaron os reinos de Nápoles, apoiando a Colón, estableceron alianzas matrimoniais cos seus fillos e fillas. Reinaron en España os reis Carlos I e Felipe II. A monarquía hispánica estaba formada por territorios na península ibérica, Italia, Europa e América. Ademais, Felipe II anexionou Portugal. Foi entón cando se decía que os seus dominios non se ponían ao sol. O centro da monarquía era Castela, coa capital en Madrid. Carlos I e Felipe II participaron en numerosas guerras para defender os territorios e o catolicismo. Contra os protestantes holandeses e ingleses, fracasando o intento de establecer o catolicismo. Contra os turcos musulmanes que finalmente foron derrotados por Felipe II na victoria de Lepanto. Contra a Francia obtendo victorias e tratados. Tamén tiveron que facer fronte ás revoltas internas. Comunidades de Castela, comuneiros que non estaban contentos pois o rei non falaba castelán e foron derrotados e executados. Señorías de Valencia e Mallorca, que eran artesáns que protestaban contra a opresión señorial e a sublevación dos mouriscos que logo foron dominados por Felipe II. Galicia nesta época tivo a súa importancia estratégica. Nos instrumentos xeográficos tamén participaron galegos. O rei tivera unha Galicia para salir do porto da Coruña. Carlos I emitiu a Alemanha para a súa coroación como emperador. E Felipe II para a Inglaterra para casar coa reina inglesa María Tudor. Armado e invencible para a fin da Coruña.